A aprobación da modificación do Pexón de Outes permitirá que o municipio conte por fin con chan industrial, tras anos en poder desenvolvelo por mor dunha sentenza xudicial que anulaba o incluído no anterior planeamento o acordo plenario da vía libre ao futuro polígono. O Goberno leva xa varios anos traballando neste proxecto. Outes ten un problema grave, posto que tendo planeamento como temos, dende 2013, debido a unha sentenza judicial, non contamos con chan industrial. Por tanto, nós cando chegamos en 2019, pois xa nos pusemos mans á obra para iniciar os cambios no plan xeral para dotar a Outes dunha zona de chan industrial que se situará na área do lugar de xurisdicción, xusto a salida da Serra de Outes cara ao cruceiro de Ró. É a aprobación provisional. Isto quere dicir que nós no Concello xa fixemos todo o que tiñamos que facer, posto que a aprobación definitiva tena que facer a Xunta de Galicia. Agardamos que o faga no primeiro trimestre do ano 2025. O Concello agarda que se axilice a aprobación definitiva para elaborar o plan parcial que permitirá a urbanización dos terreos situados entre o lugar de xurisdicción e Brión de Abaixo. Iniciar os traballos para elaborar o plan parcial, é dicir, o plan de urbanización, para saber cantas parcelas pode haber nese chan industrial ou nun futuro polígono, as vías de acceso, etc. Eso só imos facer de xeito máis ou menos inmediato, pois co ánimo e co desexo que no futuro podamos contar con parque empresarial. Teño que dicir que lamentablemente é un proceso extremadamente burocratizado, nós dependemos de moitas administracións. É certo que, por sorte, non houbo alegacións ou moitas alegacións a esta localización, a este proxecto, iso é positivo, pero é certo que se tarda moito en conseguir as autorizacións de estradas de Galicia, de augas de Galicia, de patrimonio, de costas, etc. Entón, quero dicir con isto que nos gustaría telo moito antes, pero os tempos son os que son.